A Deputación de Lugo acollía ao foro A profesión veterinaria, os retos do futuro, co fin de dar visibilidade ao Campus Terra como motor de coñecemento, innovación e desenvolvemento para a provincia. Un encontro promovido polo xornal El Progreso e a institución provincial que abriu a deputada de Promoción do Territorio e Turismo. Pilar García Porto valorou a colaboración permanente entre a Deputación e a Universidade de Santiago a través da Granxa Galloso Castro, un auténtico laboratorio vivo, salientou, onde o alumnado da Facultade de Veterinaria realiza prácticas profesionais en contacto cos animais. O catedrático da Universidade de Zaragoza, Juan José Badiola, interveu neste foro para falar da importancia do traballo conxunto de médicos e veterinarios na prevención de pandemias globais. O recoñecido experto en sanidade animal calcula que neste século haberá unha nova pandemia cada 10 anos. O foro forma parte dun ciclo máis amplo arredor de diferentes áreas de coñecemento do Campus Terra.